Mango mudará o aspecto desta esquina de Benito Corval con Daniel de la Sota en pleno centro de Pontevedra. A macrotenda que a empresa textil proxecta no número 6 da coñecida como Milla de Ouro pontevedresa supón unha das maiores operacións de rexeneración urbana nesta zona. Excede dunha simple reforma de chape pintura, de lavado de cara, pois creemos que quizáis é máis ben unha operación de rexeneración urbana nas tendas da cidade, pois das de maior calado que poidan ter lugar, non? Segundo o proxecto presentado no Concello para esta nova tenda de Mango Team dedicada á moda xuvenil, uniránse 5 locais en planta baixa, sumando máis de 1000 metros cadrados. Integrará espazos como os ocupados por Futon Mars ou Sico. Tamén a discoteca Lele de noite, cuxa saída de emerxencia por Benito Corval será a entrada da nova tenda. Se volva a demostrar unha vez máis que con isto que o modelo Pontevedra é un valor seguro a hora de presentar propostas no Concello, porque cando creamos espazos públicos de calidade e coidamos a cidade, facemos que a veciñanza camiñe polas rúas, que coñeza as tendas que aquí están, pois as grandes empresas, neste caso, responden con confianza, con investimentos potentes como é este e punteiros que van a recuperar locais que están baleiros agora mesmo e xerar actividade económica. O investimento previsto supera o €500.000. O proxecto contempla apostas innovadoras como o uso de pintura ecolóxica especial de grafeno que ten capacidade para absorber CO2 ou solucións de economía circular. As zonas de servizo van instalar falsos teitos fabricados íntegramente con materiais recuperados, de roupa reciclada da propia marca, co cal estarían a converter os recursos textiles, os residuos textiles en material de construcción de alta calidade. Isto pois é positivo, non? Porque ao final estamos dándolle unha nova volta aos produtos que xa non se estaban empregando. O proxecto de Mango xa conta co visto bo de patrimonio da Xunta, tendo en conta que a tenda estará no ámbito do BIC da Peregrina. Ademais, estará unida co Gran Garaxe, edificio que xa acolle unha tenda da marca. Non estamos ante unha pequena empresa que proba a sorte, senón que Mango é unha empresa consolidada que nesta ocasión o que está facendo é unha operación de escalado da súa propia marca dentro da cidade. Agora mesmo xa teñen as tendas de Mango, e teñen validado que o seu modelo funciona en Pontevedra coas tendas actuais e agora pois deciden expandirse. Os técnicos municipais estudan agora o proxecto. De cumprir os requisitos, o Concello poderá conceder a autorización en 15 días para poder comezar os traballos. A empresa calcula que as obras poden prolongarse 2 meses.